Este é o momento no que Antonio Lijó, en nome dos hostaleiros dos 8 establecementos que participaron nesta iniciativa, lle facía a entrega do cheque á presidenta da Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharaui, Maite Isla. A axuda, que ascendeu a uns 635 euros, foi recadada durante a noite do pasado sábado 2 de setembro e corresponde ao 10% da caixa feita neses locais despois das 11 da noite. Dixeron, vale, correcto. Algún dixo, pero un día solo non. Un día solo non. Isto temos que facer máis porque senón van a ser poucos cartos. O sea que, claro, pero foi un día solo. Non... Pero saleu moi ben. Eu non creía que iba a salir tamén como saleu. A iniciativa tivo tamén unha gran acollida entre os clientes. E a xente, o sea, a parte do recaudado, a xente tamén botaba nos petos, incluso algún marroquí botou no peto bastantes euros, sin saber para que era. Claro, como era de noite, entonces, como era de noite, os marroquís tamén apoyaron a causa saharaui. Dende Sogaps agradeceuse a iniciativa e a colaboración por parte deste grupo de hostaleiros de Ribeira. A axuda será destinada a un proxecto deportivo máis ambicioso que ten previsto poñer en marcha en breve a entidade. Vamos a iniciar un proxecto deportivo que vamos a levar no mes de decembro alá, que lóxicamente queremos ver se conseguimos 15.000 euros para mercar todo o que nos fai falta, pero que xa temos os pilares gracias aquí aos hosteleiros de Ribeira, que son 635 euros, non? Non só é polos cartos, é que é unha forma de sensibilizar a poboación de toda a comarca de que o pobo saharaui ten unha problemática desde fai máis de 40 anos que ainda está aí, e que parece que non sona, e que está esquecida. E nós tamén temos moitas veces a culpa de facer poucos actos destos, que son a forma de chegar á xente.